O Concello de Vilagarcía organiza cada Nadal un concurso de escaparatismo e decoración entre os diferentes establecementos comerciais e hostaleiros da vila. Este ano participaron 24 negocios e o gañador foi a cafetería Estocolmo 2.0. La verdad que es una alegría para nosotros, ¿no? Porque todos los años pues intentamos que ese espíritu navideño no se pierda. Tenemos cinco escaparates y los cinco siempre los hacemos diferentes, ¿no? Entonces, pues bueno, cuando te recompensan de esta forma, pues lógicamente siempre es una satisfacción para nosotros, claro. No concurso valórase a decoración interior, exterior e os escaparates ou fachadas, así como a imaxinación, orixinalidade, iluminación e innovación. O éxito e os recoñecementos non chegan por casualidade. Nos decorados do Estocolmo pode observarse a experiencia de Pachi como escaparatista e a imaxinación tanto del como da súa muller, posto que entre os dous escollen as temáticas. Una fue hacer algo muy familiar con la chimenea, otra fue hacer una con los buzones y las cartas, ¿no? Como si se estuviesen fluyendo, escapando del buzón, de tantas cartas que meten los niños, pues cuando abres el buzón salen todas de golpe. Otra fue con un trineo, en base a un trineo, la otra en base a un globo aerostático y la otra le hicimos un guiño a nuestro proveedor de cerveza con una carroceta de Navidad llena de botellas de cerveza, nada más, y tirada por unos renos. A dedicación do Estocolmo fai que no seu decorado alternen pezas mercadas con moitas outras feitas por eles mesmos. Algunas son hechas por nosotros y otras son compradas, sí. Algunas las hacemos nosotros, las traemos todas y las montamos aquí el día anterior, ¿no? A decoración de Nadal non só recibe recoñecementos do Concello. Moitos clientes entran ao local para descubrir a maxia do Estocolmo. Sí, lógicamente siempre un escaparate llamativo siempre nos pasa un poco igual que con los comercios, siempre llama la atención, claro que sí, eso hace que mucha gente que no conozca el local pues te invite a entrar, claro que sí, eso siempre influye, sí, todo suma. O establecemento retirará hoxe os adornos de Nadal, pero Estocolmo continuará ofrecendo aos clientes unha decoración orixinal e un gran servizo.